A primeira das citas será o mércores 29 de xaneiro, cando os usuarios da plataforma EMA que realizaron os cursos de competencias digitais poderán facer o exame para acreditar a formación adquirida a través desta plataforma multimedia de aprendizaxe. Os exámenes da plataforma EMA son unha serie de probas que se poden facer de forma presencial no CEMIT. Están exclusivamente pensados para xente que foron facendo os cursos de teleformación dende as súas casas na plataforma EMA, que é un espacio multimedia de aprendizaxe que ten a Xunta. E unha vez teñen todos estes cursos rematados, para acadar o diploma teñen que facer un examen que para que teña validez de facerse dentro do aula CEMIT. Por eso se reserva este día, o día 29 de xuño, para que todos aqueles que hayan feito estes cursos se podan ir hasta o aula para facer os ditos exámenes. A maiores, durante todo o mes de febreiro, o Concello organizará un curso de 25 horas de competencias digitais básicas que se impartirá de luns a xoves en horario de 10 a 11:30. Haberá un curso de competencias digitais básicas de 25 horas para todo aquel que se quera anotar, de 10 a 11 da mañán, de luns a xoves, no que se van a poder aprender distintas versións e sistemas operativos disponibles, o que, o inicio apagado as funcións básicas do ordenador, así como a hibernación, programas básicos para que podan empregar o navegador, os exploradores de archivos, a informática máis básica para que todo aquel que todavía non teña competencias neste eido poda empezar a manexarse desta forma. Esta formación aberta a toda a cidadanía complementase cos cursos de informática básica dirixidos especificamente ao alumnado do Obradoiro de Emprego Taume e do Programa Integrado de Emprego. Neste caso serían 36 horas de 9 a 13 horas a 1 da tarde de sistema operativos, funcións principais, periféricos, tipo conexión e configuración, concepto de tipos de archivo, visualización de archivos, impresión e escaneo, traballo en redes, correos electrónicos e internet e programas de aplicación de ofimática.